Benvidos a Fora de Campo, o espazo onde aprenderás sobre conceptos de cine e de contido audiovisual. Eu son Quimera e hoxe vou vos falar do monomito. Tras analizar miles de boas historias, Joseph Campbell, un mitólogo, escritor e profesor estadounidense moi importante, atopa un punto en común entre elas. A estrutura é a mesma, e isto decidelle chamar monomito, ou a viaxe do heroe. Poñamos uns exemplos. O heroe vive tranquilamente coa súa vida ordinaria, pero hai algo que o chama aventura. El, pola contra, decide recitar as aventuras porque non se cree suficiente ou atópase demasiado ben coa súa vida actual. Sen embargo, alguén ou algo devolveo polo camiño da aventura. Pero non é, hasta que aparece unha primeira proba, que decide de verdade unirse a esta. Despois desa fase, o heroe pasa por varias probas onde vai aprendendo conseguindo máis aliados e inimigos, hasta que chega á cova máis profunda. É un momento de crise onde o protagonista se enfronta aos seus maiores medos. Unha proba suprema na que só hai dúas opcións, superala ou non. Pero, normalmente superana, aínda que en ocasións coa falta de algo ou de alguén. E o protagonista regresa á casa, moitas veces cun premio, ca satisfacción de salvar a aldea ou cunha ensinanza. Son similares, Con todo isto pódese ver que non se precisa ser un xenio para ser un gran escritor. E ti, atopas máis exemplos? Tal vez na túa propia historia? Déixanolo en comentarios. Ata o próximo Fora de Campo. Agur!